moitos, moitos anos, nun lugar chamado China, había moitas tribus, e cada tribu adoraba a un animal. E todas dicían o mesmo, dicían que o seu animal era o mellor de todos, que ningún podía competir con el, que era o máis forte, o máis valente, o mellor, basicamente. Pero iso non era o peor era que despreciaban profundamente o resto das tribus, e nin siquiera lle dicían hola. A primeira das tribus que imos a coñecer hoxe é a tribu dos peixes. Hola, nena da tribu dos peixes, que tal estás? Bien. Estás ben, pero nótate un pouquiño aburrida, verdade? E iso por qué? Porque estás sola aquí, verdade? Gustaríache ter amigos? Sí. Porque estás ti sola aquí bailando e danzando e dando piruetas? Gustaríache, eu que sei, pois xogar con outros nenos e nenas, verdade? Pero na túa tribu hai outros nenos e nenas? Pobre. Mira, teño unha idea. Por que non chamas a túa nai e lle pides permiso para ir a xogar cos nenos e nenas de outras tribus e así pasadelo ben, vale? Ve, chama por ela, que creo que está... Mamá! Ai, forte, que sabes, como chamas pola túa mamá de verdad. Mamá! Ainda podes facelo mellor que eu xa te escoitei berrar máis. A ver, nena, estaba ocupada, que queres? ¿Puedo ir a jugar con otras tribus? Pero ti, volvete tola. Ti non sabes que os peixes somos os máis fermosos, intelixentes, elegantes. Como vas a ir a xogar con esa panda de roñosos? Non podes, castigada. Pois sí, isto era o que pasaba. Os adultos non permitían que os nenos e as nenas xogasen con outras tribus, os da tribu dos peixes, pero o mellor resulta que con outra tribu temos máis sorte. Que pasará na tribu dos cabalos? A ver que pasará. Véxote moi solitario por esta pradeira. Sí, estás aburrido xa de xogar ti solo. Sí, vaya, e mira, que che parece si, por que non lle pides permiso a túa nai para poder ir a xogar cos nenos e nenas de outras tribus, queres? Vale. Pois chama. ¡Mamá! Máis forte porque a túa nai está sorda. ¡Mamá! Máis. A ver, neno, que queres? Que estaba a dormir. Que queres? Conta. Xogar con nenos de outras tribus. Como? Repíteme iso. Xogar cos nenos de outras tribus. No, imposible. Ti non sabes que os cabalos somos os mellores de todas as tribus, somos os máis increíbles, os máis fermosos, somos os mellores. Como vais a xogar con eses? Que son chusma, todos. Veña, castigado o teu cuarto. Vamos, tira. Menudo xenio tiña esta nai. Pois non, os cabalos tampouco eran razonables. Pero non perde a esperanza, porque hai outra tribu. E estes son bastante tranquiliños. Así que seguro que coa tribu dos búfalos temos moitísima máis sorte. Eu creo que sí. A ver que... Hola, que tal, nenas da tribu dos búfalos? Como estades? Ben.
Ben, estades ben? Ai, que interesante. Mirade unha preguntiña. Non estades un pouco aburridas e fartas xa de estar xogando sempre soliñas? Sí, es que Es que, Contame. queremos conocer a otros niños. Claro. Mira, vos pensades que a vosa nai vos vai a deixar ou non? Yo creo que no. Ti crees que non? Ten carácter a vosa nai? Sí, bueno, pero por probar, pois chamade aí, chamade. ¡Mamá! Ai, forte que non vos escoita. ¡Mamá! Que queredes, nenas? Mira que dinero non teño. ¿Podemos ir a xogar con nenas de outras tribus? Como? Pero non vedes que somos así bonitiños con nosos cornos aí, todos diviños. E queréis ir con esos pioxosos? Que asco, non, vos estades castigadas, rapazas. Ay. Vamos ao cuarto, irmán. Pois tampouco. Así vamos mal, pero bueno, non perdo a esperanza. Agora vou a probar coa tribu das serpes. Son moitísimo máis tranquilas e animadas, así que seguro que coas serpes, sí. Serpes, como estades? Ben? Oi, que rimo ten esta serpe, por favor. A ver, mirade unha pregunta. Estades xa, como estades? A ver, contádeme como estades. Aburridos. Xa, normal, porque estades aí fartos de verbos o un ou outro, verdad? Claro. Por que non podemos facer unha cousa? Eu podería vos presentar a uns nenos e unhas nenas de outras tribus, de outros animais, e podedes xogar con eles. Conociendo a mis padres no me van a dejar, pero... Xa, é que os pais ás veces son un pouco comprensivos, somos. Bueno, pero mirar, podedes probar sorte. Por que non chamades a vosa nai a ver que dice? Vale. ¡Mamá! Chamade outra vez que está... ¡Mamá! A ver, nenos, que queréis? Que estaba a limpar a cociña. ¿Podemos ir a jugar con otras tribus? Non, que nós somos moi astutos, eles son moi parvos. Vale? Veña, castigados, vamos. Vale, pois non hai maneira, pero teño as miñas esperanzas postas na última das tribus. Esta non me vai a fallar, vai a ser a única, porque se esta empeza, pois xa siguen. Veña, a ver a outra tribu, vou mirar. Pues muy bien. Muy bien, estades moi ben. A ver, como que moi ben? Sí, muy bien, pero nos gustaría ir a jugar con otras tribus. Non me digas, por que? Nosotras dos no hacemos nada. Estades xa fartas, non? Sí, ti que tal? Bueno. Regulán. Pois mirad unha cousa. Chamade a vosa nai que anda por aí, a vosa tía, e dicir tía, entonces. 1, 2, 3, chamar por aí. ¡Tía! máis forte porque non vos escoito. Nenas, que estaba tomando sol, que querendes? Pero queremos ir a jugar con otras tribus. Pero están destolas. Sí. Con esa banda de roñosos que non se lavan. No nivel que estamos nós, e van desde Nin eu con tampouco. Que non, están descastigadas, ¡Vamos! Sí. Bueno, non pasa nada. Eu vou a solucionar este asunto porque é que isto non pode seguir así. Vou a facer unha pequena trasnada sin que se enteren os adultos e as adultas.
así que vos calade porque vou facer unha pequena trasnada. ¡Qué aburrida estou! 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 ¡Sorpresa! Hola. Mirade unha cousa. Viven unha idea magnífica. Podemos xogar todas e todos xuntos sin que se enteren moito os vosos pais, vale? Vale, me parece muy buena idea. Vale, pois a ver, poñeros aí que imos a xogar esconditicles. Vende, vende. Pronto eu, xa falaramos. Por las calles de Alcalá, los de adelante corren mucho, los de atrás se quedan. Ven aquí! Explícame aquí unha cousa. Que faz ti xogando con todos estes nenos se te dixen que non podías? Y yo te dije que quería. Que querías, pero eu te dixen que non podías. E se non podes, non podes, porque son a túa nai. Que todo está pando de piollosos? Pero ti, Que? non insultes a miña filla. A túa filla unha piollosa, mira, Juanita que súa nai. dices? Pois sí, Ah, pois pois si sí. con esos espejos na cabeza. Con esos espejos, que me estás Pois sí, dicindo? Que me nena, estás pois dicindo? sí. Veña, pois non me parece normal o teu, de verdade. Pero O que teu, pasando? Que facendes aquí? Que está E ti non te pasando? metas, E ti non te metas, eso. Que? Que somos piollosos tú aquí? ¿Quién Veña. vas a chamar a miña? Que sí, veña, sí, exactamente, iso. Igual que a súa nai, fatal. Pois a mí tamén parece fatal. Calla a boca. Si vas perdendo plumas por aí, mira. Eso, veña. Mira, veña. Fillos. Que facedes aquí con estes mugrosos? Por favor, tranquilidad e calma. Solo me falta que vos declaredes a guerra ahora. ¡Era lo que faltaba! ¡Vamos! ¡Isto non me parece ben! Non te escapas, non te escapas, tira! Desgraciadamente, así foi como comezou unha guerra en China. Unha guerra que, como podedes ver, non tiña sentido, nin argumento, nin lóxica, como a maioría das guerras, porque non teñen nin sentido, nin argumento, nin lóxica. Os guerreiros das tribus empezaron a combatir. Os pais, as nais, non volvían ás casas e os nenos sufrían moito.
das tribus de China. Estades tristes, verdade? Moi tristes. Xa, porque os maiores están facendo cousas que non deben. E ademais están pelexando por tonterías, verdade? Eu creo que vos, que sodes tan sabios, podedes atopar unha solución. Que vos parece se entre todas e todos pensamos unha solución? Vale, pois veña, vamos a pensar un minutiño. Se a alguén se lle ocurre unha idea de algo que podemos facer, pode levantar a man e nos dice, vale? Dime, que crees ti que podemos facer? A ver, ven, ponte de pé. Que crees? Ven aquí. Que crees ti? A ver, dinos, que crees que podemos facer? Decirle a las mamis. Como? Decirle a las mamis muy tristes si podemos jugar con otras tribus. Claro, ti estás triste? Sí, vale, vai potero, sí. A ver que me dices tú outro menos, a ver. Ven, dime ti que poderíamos facer, a ver. Ven, dime. Que? Que podíamos jugar con otra... digo, que podíamos hacer un animal nuevo. Facer un animal novo? Ti crees? Pero eso creo que é moi difícil. Ti que crees que podemos facer, Dafne? Pues bueno, podríamos embrujarlos. Embruxalos. Sí. Pero claro, tendríamos que coller como ingredientes moi raros para poder embruxalos. Claro, non están moi disponibles eses ingredientes. A ver que me dices ti, que crees que poderíamos facer? Yo Sí. creo que quedamos todos los nenos en un sitio Sí. y luego llevamos a nuestros padres a ese sitio y como no saben que están ahí, van a hablar y creo que se van a disculpar. Crees que os papás e as mamás se van a disculpar? Sí. Ojalá pasara eso. Entón, hai alguén máis que se lle ocurra unha idea? Eu creo que hubo unha idea que foi moi boa. Poderíamos facer un animal novo, verdade? Bueno, pero es muy difícil. É moi difícil, pero non imposible, porque eu teño poderes máxicos. Bueno, pero podíamos hacerlo con los anacos. É verdade, podíamos facelos cos anacos dos animais das vosas tribus e así sería un animal novo que tivese partes de todos os animais. Podería ter as como... O pasado. O paxaro, sí, podería ter as como o paxaro. Que máis podería ter? A ver, podería ter ser longo como a... Serpe, sí. E tamén podería ser moi forte como o búfalo. E con cornos, sí, ten razón, ten cornos, sí. E tamén podería ser veloz como o Cabalo. De cabeza como cabalo. e a cabeza parecida a un cabalo, vale. Tomo nota tamén dese. E podería tamén ter escamas, como peixe, sí? E a ese animal poderíamos chamar... ¡Dragón! Sí! E así foi como naceu o dragón. E dende aquel día non houbo guerra nunca máis gracias ás nenas e aos nenos. E colorín colorado, este conto está rematado.